Estes lumes deixan uns datos finais demoledores. Nos datos que temos da Xunta de Galicia, insisto que son da Xunta de Galicia, queimáronse máis de 111.000 hectáreas. O 95% foron na provincia de Ourense. O 15% do territorio da provincia de Ourense está queimado. En primeiro lugar tenemos a Diego Ferraz. Por qué? Por qué aquí e por qué agora? Oxígeno, calor e combustible. Se temos as tres cousas, temos lume. Estáse a falar dende 2017 e os primeiros incendios que lle chamaron de sexta xeración. Xa tiñamos un abandono rural de labores de uso rurais. Agora nesta estamos tendo xa o componente do cambio climático. Non provoca incendios en sí, favorece as condicións para que os incendios se convirtan en mega incendios e non se poidan apagar ou sexa moi difícil. Tamén teremos convidados aos tamén protagonistas que son os bombeiros. Neste caso temos a unha brigada do Distrito 15 de Bande. A min xa me ten chegado varias veces de estos son os brigadistas que prenden lume porque non poden traballar. Nós non cobramos. Quero dicir, isto escoitas. Nós imos cobrar o mismo sueldo. O que fixemos estes 15 días. Iba de cobrar igual en que non cobramos de retén ali aparcado. Non cobrar un puto euro máis por botar 15 horas. Para que te vas a arriesgar un golpe, un accidente, andar ao fumo cheo de merda que se che mete a carbonilla debaixo das uñas. Mellor estar deitados, como ímos pegar os montes, eu jamás. Os montes estánse limpar, a maleza chega ás casas. Entre que hai pouca xente, já non hai quen limpe, e non hai animales. O monte limpa nos animales, está clarísimo. Vos non vos comunicades, por exemplo... Claro, chamaño un servicio de emergencia, somos todos servicios de emergencia. Pero falta comunicación, é dicir, os da UME non se comunican con nós, nin nós con eles, porque non é que nós non queiramos. Vos podedes estar apagando aquí, traballando aquí en Cualedro, e outro un kilómetro máis alá da UME, pero non sabedes que está ali. Nada, por da UME non, claro. Isto é o que temos que ofrecer, esperemos que vos guste. Comeza agora sí, informe o que. Pois imos continuar agora falando cos protagonistas desta vaga de incendios. Imos falar agora cun fotoxornalista, un dos que estuvo cubrindo o pé do cañón durante todos estes días infernais, cuxas imaxes todos vimos e que non é a primeira vez, porque xa leva coberto outras tragedias, ou non tragedias tamén, pero bueno, as súas imaxes quedanse sempre na nosa retina. Son imaxes que falan elas soas, que non necesitan presentación, e vou no presentar agora mesmo, seguro que todos o coñecedes, ele é Brais Lorenzo. Falamos con el pouco antes de que comenzara esta vaga de incendios, presentándonos o seu proxecto Habitar o Baleiro, e hoxe, pois, de forma inesperada, pois volve a estar aquí connosco por ser unha das persoas que estuvo a pé do canón. Queremos saudar agora xa a Brais Lorenzo, fotoxornalista. Que tal, Brais? Que tal, como estades? Moitas grazas por contar comigo de novo. Nada, a ti por esta disponibilidade. O primeiro de todo, parabéns, porque a verdade é que a mí agora mismo está me sendo un pouco complicado, porque claro, onte isto está sendo grabado o día que? Xoves 4, non? Digo, sí, para que a xente se sitúe. Onte mesmo salía unha reportaxe chulísima no telexornal de Televisión Española de Carlos del Amor, utilizando tamén as túas imaxes nese telexornal especial que fixeron. Entonces, claro, é como unha persoa que últimamente o teu nome está por todas partes, merecidamente, así que parabéns polo teu traballo. Bueno, moitísimas grazas. Eu, a verdade, e falando fai pouco cun bombeiro, e eu tamén lle daba as grazas, non? Un bombeiro forestal que me atopei pois no camiño, e fíxome reflexionar, porque eu dinlle as grazas, non? E el díxome, bueno, é o meu traballo, non? É o meu traballo e cobro por elo. E dixo, se non cobrase non o faría. Entón, obviamente, eu agradezo, como non, todas as mostras de agarimo, non? E a valoración do meu traballo e a nivel documental do que estamos facendo moitos compañeiros e compañeras, non? Pero é o noso traballo, ao final, non? Nos adicámonos a isto, nos cobramos por isto e sí que hai unha certa militancia, obviamente, porque non decirlo, ti podes cubrir incendios forestais de moitos xeitos, podes ir a primeira liña, podes facelo con teleobxectivo, podes achegarte máis, achegarte menos, invertir máis horas, invertir menos horas, non? Está claro que é unha temática que a mí me interesa dende sempre e me gusta involucrarme nela dende sempre porque considero que é relevante, que é unha lacra, pero tamén me gustaría reivindicar iso, non? Que, bueno, que o fago porque é o meu traballo e tamén que eu admiro moitos dos traballos de outros compañeiros,
dos que eu teño aprendido moitísimo, ademais, documentando incendios forestais, porque aquí en Ourense, que máis que menos, máis ou menos documentou incendios forestais, non? Si és fotoxornalista ou xornalista, tes traballado na temática, non? Entón, hai verdadeiros profesionais, moitos deles incluso que agora xa nin traballan pola precariedade laboral, pero dos que eu aprendi moito e, bueno, gustaríame reivindicar aquí, pois, xente como Rosa Veiga, Nacho Gómez, Pedro Armestre, Miguel Riopa, xente máis veterana que a min, pero que, vamos, que eu mamei moito deles cubrindo incendios forestais e vamos, que non son o primeiro que os fai, nin moito menos. Queríache preguntar, Brais, principalmente por como é ese proceso, non? Un pouco desde, para que a xente entenda, como é ese proceso de traballo dende que ti te enteras de que pois, está ardendo non sei donde, ata que vemos unha foto túa pois como portada dun xornal, cal é o proceso do teu traballo? Eu sempre digo que é moi importante pois arrancar canto antes, non? Porque as imaxes máis gordas de lume e de lapas adoitan ser o comezo dos incendios, non? Incluso para evitar cortes de estradas, etcétera, porque despois, claro, en moitas ocasións, pois, xa cando chegas as estradas están cortadas, non? Pero si ti xa estás dentro do incendio, pois xa estás documentando, non? Entón, bueno, esa capacidade de anticipación é a que sirve moitas veces e moitas outras veces que tamén me ten pasado, arrancas e de repente cando chegas está apagado, se te me pasado varias veces. As imaxen, desde logo, que bueno, todos podemos velas porque saíron por todos os principais medios, pero xa que estabas ali, quero preguntarche polos sons. Cales eran os sons que había aí detrás? Que era o que che dicía os veciños, os servizos de extinción, a xente que estaba por ali? Que era o que se comentaban cando estabas ali? Bueno, pois son momentos de moita tensión. O que pasou nesta ocasión, pois eu nunca o vivira, non? Levo documentando incendios pois 15 anos e a verdade esta emerxencia para as aldeas, sí que en 2022 víramos pois como ardían aldeas tamén, ou tamén tiña documentado vivendas, ou, bueno, sí que, bueno, ás veces sí que afectaba, pero non con esta dimensión, por exemplo, que vimos en San Vicente, non? Na zona de Valdeorras. Eu nunca vira algo así. Nin tantas aldeas asolagadas polas lapas. De feito, tamén falando con un bombeiro forestal estes días, e algo que tamén me deu moito para reflexionar, díxome, antes cando o lume chegaba a unha aldea, era unha oportunidade. Era unha oportunidade para parar o lume, porque os servizos de extinción sabían, non, que estaban as terras labradas, que estaban as terras coidadas, non, que eso podía facer de cortalume, entón ali sabían que podían parar o lume. Agora acontece todo o contrario. Cando o lume se chega a unha aldea, pois é a alerta máxima, non, alertas pois totalmente comprometidas. Entón, os sons, pois obviamente eran de veciños desesperados, de xente loitando contra as lapas, de choros, de... Bueno, hai moitos momentos e moitas escenas que nin sequera están plasmadas en imaxes, ou algunhas están plasmadas en imaxes e eu decidín pois, non transmitilas, non? Hai que entender que cando hai unha crise, non, do tipo que sexa, ao final os fotoxornalistas tamén somos o primeiro filtro, non? Entón, hai certas imaxes que eu, por exemplo, que de cousas que se viviron estes días que considerei que non eran axeitadas, pero, bueno, sons tamén estiven recollendo e sobre todo, quédome cos sons da xente que perdeu as súas vivendas, non? Que perdeu as súas lembranzas, que non só as súas lembranzas, sino as lembranzas da xente da súa familia, de outras xeracións, da xente que estaba detrás, que habitou pois, o rural anteriormente, non? Obviamente, todo que é o patrimonio natural é unha gran catástrofe. Bueno, eu creo que é unha dimensión que non somos conscientes do que realmente supón e de feito, escoitando algún dirixente político, creo que non se lle está dando a dimensión que merece, pero bueno, sobre todo quédome co apretón e co sufrimento das persoas das aldeas que ao final son a xente que garda, non? A xente que garda o noso patrimonio cultural, o noso patrimonio natural, a xente que está aí no rural. Para ir rematando xa, Brais, falou Iván Iglesias contigo hai pouco dese proxecto de habitar o Baleiro.
Quería saber si algunhas desas esas zonas baleiras nas que ti documentaches neste proxecto foron afectadas de algún xeito pola vaga de lumes. E que relación ves entre ese baleiro que documentas e o negro que quedou ao final todo, non, nestas zonas queimadas? Sí, a ver, nos no proxecto Habitar o Baleiro pois establecemos unha relación clara, non, entre o abandono do territorio e a cuestión medioambiental a moitos niveis e obviamente tamén en canto aos incendios forestais. E no que foi esta vaga de lumes, pois, por exemplo, na zona de Chandrexa de Queixa eu teño traballado bastante, non? En relación a Habitar o Baleiro, teño imaxes de fai bastantes anos xa ali sobre o terreo e a verdade é que, bueno, foi un momento así preocupante para min a nivel persoal cando me enterei que, por exemplo, o lume, as lapas estaban achegándose á aldea da Espasa, non? Na que eu teño traballado bastante, non sei por que, unha aldea en Chandrexa de Queixa, pois, por exemplo, a foto de cabeceira da exposición de Habitar o Baleiro está tomada nesa aldea, que son dous veciños e un can durante unha nevarada, unha escena invernal, e desa fotografía, desa imaxe, na actualidade só queda vivo o can, Lucero, que se chama. E teño traballado bastante aí, non? E, bueno, sí que é certo que o lume chegou cerca, chegou ata o cemiterio e, por sorte, pois non afectou a aldea, unha aldea, pois, como digo, totalmente tamén afectada polo fenómeno do despoamento, non? Cada vez que volvo por ali, pois xa quedan menos veciños. Bueno, é un traballo de ida e volta e como decía antes, pois a relación é bastante clara, non? E en relación ao que comentaba con este bombeiro forestal, pois e a paisaxe mosaico, non? Que se denomina cando hai diferentes cultivos, cando unha terra está labrada, noutra temos unha plantación, temos gando, non? Que, bueno, son as ovellas, as cabras, as vacas, son as mellores desbrozadoras, non? Entón, bueno, eu o que reivindico é, obviamente, que o que hai que facer para intentar revertir ou minimizar esta situación, que eu creo que ven para quedarse, non? Que é unha cousa que incluso vai ir a máis, non vai ir a menos. Pode ser que veñan anos bons, anos menos malos, pero a cuestión é que hai que apostar polo rural de xeito efectivo, non? Invertir recursos e apostar por anclar poboación, como decía, porque, bueno, é a maneira de preservar o territorio, a maneira de cuidalo e a maneira de ter perimetradas as aldeas, non? Con xente que interactúe co medio, con xente que teña animais, etcétera, e facer un pouco, pois, ese perímetro que faga de cortalume, non? Para cando se produce un incendio. Pois aquí o deixamos. Moitísimas gracias, Brais, por estar connosco. Moitos ánimos para o curso que ven por diante. Moitísimas grazas a vos e ánimo con todo. Vémonos. Unha aperta. Hoy por hoy Galicia. Hola, ¿qué tal? Saludos de Lara Salgado en este viernes festivo, viernes 15 de agosto, en el que seguimos muy pendientes de los incendios forestales que asolan la comunidad. Lo último pasa por las investigaciones abiertas por la Guardia Civil, que han resultado en la detención de 2 personas y la investigación de otras 9 por provocar incendios desde el pasado mes de julio. El delegado del Gobierno, Pedro Blanco, señala que se ha establecido además un gabinete específico en el CECOPI, en Ourense, para la investigación de estos incendios. ¿Qué tal, Lara? ¿Qué tal, Víctor? Moi boas. Estiveches cubrindo, pois, de primeira man esta emerxencia, xa estuvemos vendo agora un pequeno vídeo. Como te sentiches cubrindo neste traballo? Pois mira, a verdade é que me tocou moito no persoal, porque eu, como son desa zona, da zona de Cualedro, Verín, Monterrei, pois claro, ao final é unha zona que eu estou moi afeita a pasar. De feito, estivera unha semana antes na Feira do Viño de Monterrei, evidentemente noutro contexto completamente distinto, de ocio, estaba todo verde. Entón, cando empezou a arder, e a miña nai me foi enviando pois testimonios de xente, me iba contando como estaba a situación, pois claro, xa tamén é verdade que a nivel xornalístico tamén che apetece, che ferve un pouco por ver o que estaba pasando, non? Porque ademais, pois, non estaba sendo, digamos,
fácil atopar información porque a cobertura de, por exemplo, os medios públicos galegos pois non estaba a ser a mellor a que debería ser dun servicio público. Entón, cando tivo que o director de contenidos da cadena SER, que estaba de vacacións, tivo que levantar as vacacións para que puderamos pois, acudir, porque, bueno, en agosto final estamos solamente 2 redactores e, evidentemente, desplazarte pois non era doado. Entón, pois, bueno, a min a nivel persoal tocoume moito e sobre todo porque mira que sendo da zona xa estás afeita que arde con certa asiduidade, sobre todo coa Ledro, é dicir, cada 5 ou 6 anos está ardendo, pero eu creo que a magnitude destes lumes, a cantidad de hectáreas queimadas, o feito de coller o coche, ir desde Verín hasta a Xironda, por exemplo, e non ver prácticamente ningún metro sen arder, solamente as faixas que están preto das casas, precisamente porque a xente intentou evitar que chegara o lume ás súas vivendas, pois evidentemente a nivel emocional incluso, pois tamén me chegou a impactar moito a experiencia, digamos, de cubrir estes lumes nesa zona en concreto. Falando xa un pouco do tema máis político, bueno, volvo a repetir que non houbo ningún político que quixera recibirnos, igual é porque somos un medio moi pequeniño e teñan cousas mellores que facer, non sei, como recibir a Televisión de Galicia, por exemplo, que seguro que estaban moi pendentes deles. Creo que igual estás comigo de acordo en que a derivada política aquí está en os medios, é dicir, os medios de extinción e prevención e, sobre todo, a pelea competencial de quen é culpa, non? E eu creo que teño a sensación, e non sei se a compartes, de que os políticos saben perfectamente que os cidadáns non controlan a división competencial neste estado e que aproveitan un pouquiño eso para, pois bueno, botarlle a culpa a outro, esto es que lo tenían, esto es cosa del Estado, es que esto es cosa de la comunidad autónoma, es que esto es el concello, es que esto es la diputación, e ao final creo que aproveitan un pouco iso. Non sei se te compartes ese análise. Absolutamente, de feito pasou coa Dana, non? Porque eles o que fan é aproveitar que a xente está ademais nun momento moi vulnerable para precisamente sacar a relucir que non temos por qué o cidadán común saber a división de competencias. E creo que neste caso viuse moi claramente, por exemplo, cando houve toda esta campaña en redes, digamos, que se notou máis en Castela León que aquí, pero este tema de pedir o nivel 3, non, sin siquiera saber que significa pedir o nivel 3. E a min, por exemplo, chamou moito a atención, estando en directo, facendo a cobertura, ter diante ao exército de terra e non a unidade militar de emerxencia, senón a militares vestidos de verde, cun coche que pon ET, é dicir, que é do exército de terra, mentres estás escoitando a Feijóo ou a Rueda decir que non hai medios estatais que por que non se moviliza o exército, non? E moita xente comprando ese discurso cando estás vendo cos teus propios ollos que, ademais da UME, que tamén é un corpo militarizado, está o exército de terra. Entón, eu creo que iso aproveitan un pouco, pois, efectivamente, para decir que se non tengo medios é porque non nos manda o Estado, eu teño un dispositivo espectacular, e a mí, por exemplo, durante todo este proceso, sí que é verdade que se foron vendo como varios discursos, porque, por unha banda, nos primeiros días, sobre todo da emerxencia, tanto o presidente da Xunta como a Consellería de Medio Rural dicían que o dispositivo era o mellor que podía ter Galicia, que estaba completamente dimensionado e que nese sentido non había problema, pero despois, aos 3-4 días, decían que non era suficiente, que había que pedir medios ao Estado, non? É dicir, eran como dous discursos completamente opostos entre sí. De feito, foise vendo moito máis esas costuras do sistema cando saían os propios bombeiros forestais a decir que había motobombas paradas, porque había medios, pero non había persoal para que pudese utilizar as motobombas, que había 186 déficit de conductores de motobomba, que faltaban 200 plazas por cubrir xa antes da temporada alta, e despois, claro, evidentemente, o aproveitamento que se fai, o sea, a Xunta de Galicia o que fixo respecto, por exemplo, a algúns anos é deixar moitas dos equipos de extinción en mans dos concellos. Os concellos levan moitísimo tempo alertando de que non dan feito porque teñen cada vez que asumir máis competencias e hai moitísimas concellos, por exemplo, da provincia de Ourense, dos distritos forestais onde máis ardeu, como pode ser Valdeorras ou pode ser Verín, onde apenas había unha motobomba disponible, é dicir, tiñas que movilizalas das outras lugares do territorio e, ademais, onde só se constituíron o 25% das brigadas municipais que se podían constituir. Entón, claro, dentro de que
É certo que a situación en Galicia, creo que tamén é xusto dicilo, non é igual que en Castela e León, é dicir, iso é evidente, e aquí desafortunadamente, precisamente por todo este, digamos, coñecemento que se vai obtendo de tanto que ardeu ano tras ano, algunha cousiña se foi aprendendo. Evidentemente, non creo que desta lección, polo menos por os discursos que vexo agora, o sea, hoxe mesmo Paula Prado decía que había que ir contra os incendiarios, que me parece estupendo, pero se ti te quedas solamente con que hai que perseguir os incendiarios e non pasas as causas estruturais de por que un incendio de repente calcina 30.000 hectáreas, evidentemente estás perdendo a oportunidade de ir ao porqué e intentar evitar que en 15 anos iso volva a acontecer. Iba a preguntar agora, hai como un certo tamén por este politiqueo, porque realmente a política o que é solucionar os problemas da xente e previr e actuar e xestionar, pero este politiqueo de Pedro Sánchez, por exemplo, que estaba de vacacións ali no palacete este que supuestamente estaba por ali, acusóuselle de que tardou moito en vir. Luego Alfonso Rueda debeu dormir un pouco regular porque estaba un mes en afeitar ali, non sei se hai algunha, se o sabes, non sei, porque estaba aí bromeando antes con Adrián, descoñezo se hai algunha norma de protección civil que diga que para entrar en zonas interiores de xestión hai que poñer un chaleco, non vai a ser. Entonces, este tipo de presentismo dos políticos eu vin por aí, non sei se non o podo confirmar, se é verdade ou non, que se desplazou, por exemplo, creo que era un bulldozer en Castela e León, que o desplazaron para que Feijóo puidese sacar unha foto con Mañueco como que estaban ali xestionando e logo ese bulldozer volveu ás tarefas de extinción. Quero dicir, os políticos molestan máis, os cargos altos molestan máis neste tipo de cousas? Eu creo que sí, eu creo que molestan, de feito foi unha das cuestións que argumentaron os propios bombeiros forestais cando viñera a ministra de Defensa, que veu, creo que fora un sábado, fai un par de semanas, a visitar os membros da unidade militar de emerxencia para agradecerlle o traballo, todo iso. Eu creo que ese tipo de cuestións, aínda que é verdade que a xente agradece que os políticos estén e eles se teñen que dar a ver, evidentemente, porque senón queda esa sensación de que non están, digamos, o pé do canón, pero baixo o meu punto de vista, sobre todo cando son políticos dun nivel xa alto, tipo o xefe do Estado ou o xefe do goberno ou calquera ministro, eu creo que ao final estorban máis que axudan, polo menos nos primeiros momentos cando hai que apagar os lumes, é dicir, cando veo a ministra de Defensa había 100 e pico militares da UME que en vez de estar apagando os lumes estaban sendo recibidos pola ministra en chandrexa de queixa porque, claro, quería agradecerlles o traballo. De feito, cando veu o rei Felipe coa reina Leticia, pois eu mesma dixen en antena, bueno, a mí pareceme que agora mesmo é correcto que veñan, porque ao final está o Estado, non? Dende as súas vertentes distintas, pois os alcaldes ou ministros estaban tamén, bueno, están coa xente e a xente agradece, ainda que realmente o papel que poida ter o rei, pois evidentemente é absolutamente irrelevante, pero eu creo que eso que teñen que facer estar unha vez que digamos, a emerxencia xa pasou, porque senón, ao final, todos os medios que ti tes van a ser, incluso para garantir a seguridade do presidente ou do xefe do Estado, etc. E despois, eu tamén o vin, pero, bueno, mo dixeron os veciños de Monterrey que cando, por exemplo, visitaban os políticos certas zonas e que, ademais, especificamente había unha cámara da Televisión de Galicia para estar detrás dese momento, aí sí que había medios e despois, cando a cámara marchaba, pois o medio non estaba. Isto dito polos veciños, evidentemente, con todas as precaucións, en cuarentena, sí, porque a xente pois tamén está moi nerviosa, pero bueno, sí que é unha cousa que cando fun as coberturas, sí que todo o mundo coincidían que, sobre todo, os primeiros días, as primeiras semanas, sentíronse moi sós. E, de feito, na zona de Oimbra, que está xa pretiño de Portugal, e na zona de Cualedro, na parte máis, digamos, na fronteira, eles dixeron que lograron salvar as casas gracias aos medios portugueses, que foron quen de botarlles unha man cando non había prácticamente medios nesa zona, polo menos galegos. Entrando agora así, dúas cousiñas breves xa para rematar. Entrando así un pouco no papel dos medios de comunicación, e un pouco ligando xa tamén co tema do centralismo, pero quería centrarme sobre todo na Televisión de Galicia. Ti traballas na cadena SER, fixestes unha cobertura bastante ampla do dispositivo. Crees que os medios públicos galegos estuveron á altura?
Eu creo que non. Eu creo que non porque, e isto tamén dito polos veciños, é unha das cousas que máis me chamou a atención cando fun a facer as coberturas, nos tiñamos unha programación especial, ademais, que fixemos durante unha semana cun programa de 7 a 8, que era, bueno, a posibilidade que tiñamos, non, para poder entrar en cadena, porque, bueno, así para que a xente o saiba, pois agosto é un mes un pouco máis complicado, en Madrid suelen asumir bastante parte da programación, porque é verdade que as emisoras, pois moita xente está de vacacións, etcétera, pero nos pedimos que nos habilitaran un espazo para poder trasladarlle a xente que era o que estaba acontecendo, porque era ademais unha demanda bastante importante da xente. E unha das cuestións que máis me chamou a atención cando buscaba xente para que falara nese programa especial era, pero mira, isto eu podo decir o que queira ou vasme cortar, porque que estivo fai nada, pois un compañeiro teu da TVG que xusto puxo o corte no que decía que tiñamos aquí pois a unha motobomba, é dicir, a súa preocupación era que lles intentaban como trasladar a imaxe de que había moita coordinación, etc. Eu creo que, evidentemente, a situación é moi concreta e hai medios que me consta que teñen pois, moitas dificultades para poder, co personal que hai, coa precariedade, chegar, xa nos ao final chegamos tamén por unha cuestión de emerxencia, é dicir, evidentemente os meus compañeros máis eu fixemos moitas máis horas das que nos correspondían porque ao final é unha situación excepcional e tes que responder, non, como servizo, neste caso, servizo pensando nos veciños. A Radio Galega TVG non me consta que teñan eses problemas de persoal que poidan ter os medios privados e tamén me consta que, bueno, que había xente na redacción que podía perfectamente ter cuberto os incendios, pero que son xornalistas non moi queridos polos xefes da TVG e que, polo tanto, pois non eran os que as elites da TVG entendían que podían cubrir os lumes porque o mellor lles costaba máis controlar o relato, porque ao final sí que é verdade que nunha situación así se ti colles en directo a un veciño, ese veciño é que pode decir o que lle dá gana, basicamente porque ademais é unha situación de moita tensión. Sí, é totalmente lógico que se vaya contra quen sexa, teña unha razón, eso, claro, logo é cuestión de xente valorar. A min hai cousas que non entendín, eu non entendín que a directora de informativos entrara por teléfono na radio, na TVG, na Radio Galega, que fixeran a programación solamente de madrugada con telefonazos a alcaldes, é dicir, nós tamén metimos alcaldes, ollo, pero ao final unha cobertura tela que facer estando nos sitios, contando o que ves, que os lumes que hai, as reproduccións que pode haber. Entón, bueno, eu creo que perderon a oportunidade de telo feito de outra maneira, pero mellor tamén era un pouco o que buscaban, non? E xa para rematar, queixámonos aquí, somos aquí todos galegos e nos queixamos moito de cando as cousas pasan de jolín, isto se pasara en Madrid, la que se iba a liar, ¿no? Estos son arden non sei cuantos Bernabéus, habería o incendio de Tres Cantos, eu escoitei a veces máis o incendio de Tres Cantos cos incendios que había aquí, pero eu teño a sensación, xa non como galego, senón como ourensán, de por barrer para casa. Claro, cando eu vexo agora que se convoca, por exemplo, para esta fin de semana unha manifestación sobre os lumes en Santiago de Compostela, e que a maioría da poboación está neste eixo da P9 de Coruña, Santiago, Pontevedra, Vigo, crees que hai tanto a nivel mediático como tamén incluso a nivel político e social, nesta vaga de incendios se volveu a ver un centralismo, ese certo centralismo que hai compostelán na propia Galicia? Sí, absolutamente. De feito, o lóxico tería ser eu creo que o lóxico tería que se convocase en Ourense. O mellor, xa non che digo o mellor en Verín ou en Chandrexa ou no Barco, porque evidentemente é moi difícil. O mellor non tes esa capacidade de convocatoria. Pero, evidentemente, é dicir, e iso nótalo moito porque a mí dá a sensación de que se chega a arder na provincia da Coruña ou na provincia de Pontevedra, a cantidad de hectáreas que arderon da provincia de Ourense, se cadra a magnitude, digamos, tería sido como moito maior. E a min pasoume en agosto, que estaba editando os informativos, claro, pasabas de facer un regional onde prácticamente todo eran lumes e todos eran en Ourense a facer un informativo local onde que parecía que estabas, parecías marciano, falando de outros temas, da basura, de non sei que, decir, era como unha desconexión brutal, porque evidentemente a xente non estaba a iso, a xente estaba a sus cañas, a xente estaba a outras cousas, non? Eu creo que tamén influe moito onde pasan as cousas para darlles a importancia que teñen. A parte boa que pode ter facela en Compostela é que eu creo que é unha cidade bastante empática en canto a que ten capacidade de movilización, a que ao final moita xente que vivimos en Compostela non somos daqui, entón
queiras que non, ao final sí que é certo que hai unha certa capacidade de mobilización. A min o que me dá un pouco de mágoa disto é que me dá a sensación un pouco de que en Ourense, no que é na provincia, ao final non vai cambiar nada, van seguir, é dicir, eu a pregunta que me facía era, vale, aquí arde dunha maneira brutal. O 15% da provincia. Claro, e a administración, o sea, a única que non é do Partido Popular, digamos, na provincia de Ourense é a administración central, porque concellos, diputación e xunta son do PP. E non creo que Ourense cidade non é do PP. Bueno, pero non creo que vai a cambiar. É dicir, non creo que en Cualedro, que en Monterrey, que en moitísimas localidades, quitando a Mezquita que está a UNG, vai a cambiar en 2 anos. É dicir, non lles vai pasar factura. Entón, eu creo que eles saben, e entón saben que a provincia non vai, o sea, creo que debería sair a provincia inteira ás rúas. O sea, de verdade o penso, creo que se debería convocar algo, aí non sei, que a xente sairá a pé, con tractores ou como fora de cada cabeceira de comarca onde ardeu e plantarse diante da subdelegación ou da delegación da Xunta en Ourense, ou incluso ir peregrinando a Santiago, non sei, pero facer algo potente, porque ao final é certo que cando pasan as cousas eu non noto esa movilización da que é a provincia. Non sei por qué, entón entendo que por iso tamén se convoca en Santiago, un pouco por esa capacidade de movilización e por o que vos decíades, evidentemente, que siga habendo pues, ese centralismo que hai en Madrid respecto aquí e hai en Santiago respecto a Ourense e Lugo, sobre todo. Pois aquí o deixamos, Lara. Moitísimas grazas, como sempre, un placer contar contigo e nada, a seguir escoitándote todas as mañás. Pois aí seguiremos e nada, cando me convidedes volvo con moito gusto. Perfecto, gracias, Lara. Estaba falando aquí con o meu amigo Adrián o meu equipo técnico deste programa, basicamente. Digo, e agora que digo eu? Porque despois de escoitar a toda esta xente, despois de emocionarnos con ese testemunho de Brais, que me vai quedar esa imaxe grabada na cabeza da foto da que solo queda o can, despois de falar con Lara sobre a vertente política e a desgracia mediática que vivimos neste lugar, en Galicia, despois de falar con Diego, que pasa a vida desmontando os bulos e os discursos manidos e totalmente carentes de sentido, despois de falar con os bombeiros e que nos ensenaran esas imaxes das condicións nas que traballan, son a xente que oye, que sí, que aquí houbo moito ruido e que houbo moito barullo, pero son xente moi currante e que se xoga a vida moitísimo e se xogou a vida prácticamente de forma indefensa, sin ningún tipo de coordinación. Estaba dicindo, ¿qué digo eu agora para rematar o programa? Pues que nos vamos a tomar por culo, señores. O sea, a conclusión é nos vamos a la mierda. Nos vamos a la mierda en esto e en outras moitas cousas, como veremos en próximos programas, porque este programa vai ser máis informe o que, pero podéis chamar nos vamos a la mierda, básicamente. Pues sí, nos vamos a la mierda. Nos vamos a la mierda porque temos unha clase política que non está a altura das circunstancias. Ninguna. E aquí sí que vou ser equidistante. Ninguna. O sea, Pedro, si tu país se quema, manda lo que tengas, tío. O sea, y si ves que no tiran, pois asumes o mando. A Xunta de Galicia non se pode parapetar detrás dunha pelea competencial. Nunca. Non podes estar. Es que o goberno, é que o goberno, é que os montes son teus. É quen coñeces o territorio es ti, e quen tes que apandar es ti. O resto, por favor, o resto da sociedade civil, isto compétenos a todos. Todos temos, Xesús, parece que somos aquí todos ricos, non? Pero moitísima xente, canta xente que nos está vendo coñece ou ten coñecido ou é propietaria da finca do abuelo, do bisabuelo, que ten ali un cacho que non sabe nin onde están polo catastro porque está a ardanza sin arranxar. Cantísima xente. Pois eso, o monte temos que cuidalo, incluso os que non o habitamos. Temos que deixar de que entre todo, o sea, evitar que entre, mellor dito, os discursos simplistas, os discursos, vamos a decirlo claramente, fascistas. Temos que evitar que entren, porque entran enseguida, porque pasa calquera cousa e unha razón moi simple que tú dices, estás aí vendo TikTok e dices, pues sí señor, pues claro que no, ¿cómo no va a ser esto? Pues claro que es por esto, evidentemente es porque quieren poner los eólicos, claro que sí. Ves o mapa e dices, coño, que coincide, bueno, pues poñes un mapa que dice, es que aquí coincide o número de apellidos Rodríguez con donde salieron os lumes, pues xa está, os incendiarios todos apellidos Rodríguez, o sea, eso é ese absurdo,
pois pasa con outras moitas cousas. Entonces, intentemos reflexionar, intentemos pararnos un pouco, intentemos contrastar. A veces é complicado, estamos nun mundo que vai moi rápido, pero hecho que hai. E sobre todo, concienciémonos de que estamos nun mundo moi complexo, moi difícil e que se está indo a merda. Temos unha emerxencia climática que nos fixo saltar a todos coa pandemia, que nos fixo saltar a todos coa dana, que aquí en Galicia nos tocou moitísimo co tema dos lumes, pero que hoxe será aquí, eu xa estou vendo, eu xa estou así predecindo que vai pasar con todas as posibles chuvias torrencias que poden acontecer por culpa da cinza que hai no monte. E aínda estamos en setembro. Pero seguramente, ahora mismo estamos falando disto, e daqui a 6 meses teremos que falar de outra cousa, de outra catástrofe que pasou, que aínda non sabemos cal é, pero seguro que verá, e temos que resistir como poidamos, facelo con de bo humor, pero sobre todo, como decía, e vou citar, nunca pensei que iba a facer isto, vou citar a la que se avecina, mente fría, por favor, mente fría, reflexionemos, deixémonos informar e escoitemos a xente que saiba e utilicemos as redes para ben, para informar, para protestar, para reclamar, sen violencia, pero para reclamar. Sei que vai ser que quemar un contenedor, sempre se quemou, pero bueno, está aquí Adrián azuzándome a violencia, pois sí, pois hai que quemar un contenedor, un pouquiño queimase, non? Outros queiman máis cousas. E en definitiva, esa é a conclusión que teño que sacar. Non teño moito máis que dicirvos porque todo isto é un mundo super complicado. Non vou ser o que diga que hai que limpar o monte, é que hai que reconstruir os usos do solo, é que hai que fixar población rural. Non, hai que facer todo iso e moito máis. Pero sobre todo o que hai que facer é escoitar os que saben. Despedimos aquí este programa. Espero que fose este primeiro programa instructivo, entretido para todos. E vémonos moi pronto. Quero aproveitar xa para cebar o seguinte programa e para pedirvos a colaboración, porque como vos dixen ao principio, este programa vai de vos, vai de nós, de todos nós e do que nos pasa a todos. Así que o próximo programa, o próximo Informe UK vai ir centrado na vivenda. Sabemos que é o principal problema para moitísima xente, sobre todo para moitísima xente moza, pero non solo, moitísimos colectivos vulnerables. Calquera cuestión que queirades achegar, calquera testemunho, calquera situación de abuso en cuanto ao lugueiro, calquera problema para encontrar piso na universidade, no traballo, calquera cousa que nos teñades que contar ou que queirades que deamos visibilidade, por favor, facéderonos chegar ás nosas redes sociais e poñeremos en contacto con vosco para poder falar. E nada máis. Vémonos moi pronto en Informe UK.